Antes do un e despois do menos un, o cero. E no cerebro non pensar en nada, ou iso cremos. Anda, anda, sal ou entra nese conxunto baleiro, amnióticamente, sen tempo. Non era a esquerda, era un cero dentro doutro doutro cero. Paxariño, presentiches nese ovo que voar é algo máis que un soño. Unimos 30 radios e a chamamos Roda, pero é no espazo baleiro onde reside a utilidade da roda. Moldeamos a rexila para facer unha cunca, pero é no espazo baleiro onde reside a utilidade da cunca. Abrimos portas e ventás cando construímos unha casa. Son estes espazos baleiros os que lle dan utilidade á casa. Polo tanto, igual que aprendemos o que é, deberíamos recoñecer a utilidade do que non é. Nada existe excepto átomos e espazo baleiro. Todo o demais son opinións.
hai un só espazo xeral, unha vasta inmensidade única a que podemos chamar libremente Baleiro. Nel están os orbes innumerables como este no que vivimos e crecemos, declarando que este espazo é infinito, xa que ningunha razón, conveniencia, percepción sensorial nin natureza lle asigna un límite. Todo número é cero ante o infinito. Todo número é cero ante o infinito. Todo número é cero ante o infinito. Ante o infinito. Aquí, trepado na cima da nada, de pronto recibo a chamada da morte, que polo demais avísame pa xaxeira que non é nada. Nada máis que a ausencia da nada, nada máis que a ausencia da mesma palabra, nada máis e simplemente que a nada. We'll be right back.
Quen encherá este valeiro de ceo desalentado que deixa teu corpo o meu? Só os parvos creen que o silencio é un baleiro. Non está baleiro nunca, e ás veces a mellor maneira de comunicarse é calando. Nada sucedeu neste lugar. Placa colgada na parede da taberna de Woody Creek, en Woody Creek, Colorado.
¿En qué sociedad vivimos? Que ata os ceros para ser algo teñen que estar a dereita. O experimento de Torricelli consistiu en encher con mercurio un tubo de ensaio dun metro de longitude e invertelo dentro dun balde con máis mercurio. A altura do mercurio que había dentro do tubo caeu de inmediato a 760 milímetros, o que deixou un oco na parte superior que só podía ser un baleiro. Berti fixera o experimento antes e empregou para elo auga en lugar de mercurio, pero estivo menos afortunado á hora de convencer os filósofos naturais da época da súa interpretación. De aí que o mérito histórico de descubrir o baleiro atribúase polo común a Torricelli. E co seu experimento inventou tamén sen sabelo o barómetro de mercurio. Uns poucos anos despois, o francés Blaise Pascal efectuou a primeira medición de presión usando o mecanismo de Torricelli. A columna de mercurio subía ou baixaba dependendo da presión atmosférica. E pola mesma época, Otto von Guericke construiu en Alemanha unha bomba de aire, unha bomba de pistón fabricada en madeira e de control manual, moi parecida ao bombín de bicicleta invertido, que hoxe se coñece como a primeira bomba de baleiro.
espazo exterior non é un baleiro perfecto. Nin todos os baleiros cósmicos son iguais. Nalgúns lugares o espazo se revela repleto de átomos en termos relativos, mentres que outras rexións próximas están moito máis baleiras. É aí, nos confins do universo, onde radica o baleiro soñado pola física. A vacuidade absoluta. Se leváramos unha cámara experimental do tamaño dun salón ata un deses ocos e abrísemos as ventás e as portas, cando saíra todo o aire, non quedaría nada de nada no seu interior ou, en caso de ter mala sorte, un único átomo, como moito.